Para nosotros, o primeiro que nos enteramos foi porque empezou a salir na prensa de que aparecían como naves ou ovnis ou esas cousas no percorrido dende Vilalba hasta as Pontes. Despois, outra xente comentaba que se vían sobre a parte da central de Endesa. Entonces nosotros, dixemos, vamos a ver se podemos mirar algo ou conseguir alguna imaxen ou que pode ser. Entonces empezamos a, decían, hai luces, vense en tal sitio e tal. E se pues Carlos, vamos a ver se gravamos algo deso, non? Pero a min o que me chocaba moito era que foran ovnis ni nada deso. Porque máis ou menos as luces eran donde aparecía Venus, que aparece en algunhas épocas do ano, que se ve moito máis, e era o que se intentou gravar. Quen di que son ovnis? Pois hai quen mo di. Eu personalmente non o creo, penso que é Venus o punto. Entonces, é unha nova máis que, por lo menos ten a xente entretenida e punto. Y cuando llegué hasta aquí, que sabía que mi madre estaba en la ventana mirándome, yo me giré para comprobar que seguía la luz, y al estar yo volví a mirar a mi madre y dije, ¿la ves? Y ella me dijo, corre.